agora vamos a abordar outro aspecto que tamén vamos tratar neses días de voluntariado, nomeadamente o último día, se pode ser, que é o da recollida de sementes para posterior repoboación con elas, de sementes de especies forestais das zonas nas que vamos traballar. Ela é Carme Míguez Nóvoa, enxeñeira agrónoma de formación, pero traballa como profesora de formación profesional na especialidade de operacións de produción agraria. Actualmente, dentro do que é o IES, cidade de Antioquía, en Xinzo de Limia, é xefa do Departamento Agroforestal. Leva moitos anos impartindo o módulo de xestión e organización de viveiros forestais no ciclo superior de xestión forestal e do medio natural. Polo tanto, pois é unha persoa moi preparada para falar desta cuestión das sementes, dos viveiros forestais. Ela di, non son investigadora, non son experta, pero creo que coa experiencia neste caso, pois é o importante para nós. Ti tes moita experiencia, Carme, nesta práctica, por iso pois acudimos a ti para que nos reveles como hai que escoller esas sementes, como despois hai que etiquetalas, como hai que guardalas, principalmente, pois, para que facemos isto, non? Para que facemos isto? Entón, eu non sei se podes falar un momentiño antes de compartir, porque así che vemos a cara, a Carme. Explicadesme. Sí. O que pasa é que non vexo a miña pantalla aquí en grande, non sei por qué, e con lo cual me resulta así complicado. Non Espera. ves a presentación? Vos vedes a presentación? Sí, estamos la vendo. Terías que volver á presentación de PowerPoint, donde teñas aberta. Vou intentarlo, a ver. Perdón. Nada, tranquila. Bueno, e a todo isto, Carme, tamén agradecerche moitísimo que accederas a impartirnos esta formación. Carme vai tamén estar con nós uns 3/4 de hora. Sabemos que son horas complicadas, pero eu animo vos a quedarvos porque vai merecer a pena esta explicación que nos vai dar Carmen. E logo ao final, como digo, pois volveremos a elas para plantexar aquelas dúbidas que nos queden. Non sei se agora está xa vendo a exposición, a presentación. Un segundo que quero ir para atrás e non sei, estoy aquí, me vai para adiante. Un segundiño, perdón. Nada, tranquila. Nós estamos la vendo xa, Sí, pero estou intentando dar para atrás e vai para adiante en vez de para atrás, perdón. Gajes del oficio. Se lle das as flechiñas para atrás no teclado, a ver se che funciona. Ahora mismo creo que estás na páxina inicial. Vale, bueno, non sei se me vedes, se me escoitades, eu podo empezar xa, non? Sí, terías que darlle a ver se podes dar aí a ver en pantalla completa. Pero non sei por que non me está deixando. Non che deixa. No F5. Ahora va, vale, aí estamos. Sí? Me vedes? Sí, perfecto. Vale, bueno, pois comenzo. Boas tardes a todas e a todos. E, bueno, como dixeron na presentación, non son experta, me baseo un pouco na experiencia que teño no traballo que eu realizo cos rapaces no módulo de xestión e organización de viveiros forestais, e o que vos vou a falar é desde unha perspectiva un pouco práctica e da finalidade última que vades a cometer en algunha destas accións de voluntariado de restauración da paisaxe, non? En este caso, das zonas queimadas aquí na provincia de Ourense, desde onde estou eu, e onde o que se vai a intentar facer é reintroducir unha serie de especies no medio natural para revexetar esas zonas e, de alguna maneira, acelerar o proceso que ocurriría nunha sucesión natural cando hai varios pasos atrás por algunha acción antropoxénica e en relación co que pasaría eso, se non houbera ninguna intervención. Entón, eu vou a falar sobre todo o que sería a recollida de froitos e sementes de árbores e arbustos, ainda sendo consciente
que as actuacións que se deben acometer neste caso serían, primeiramente, conseguir a colonización de plantas herbáceas, ¿no? Que é un pouco pues, a secuencia natural no proceso, pero digamos que nos, se intentamos acelerar, vamos a intentar meter pues, a especies arbóreas e arbustivas. Entonces, desde ese punto de vista, temos que pensar en que imos recoller e para que, non? É dicir, vamos a recoller semente para facer unha sementeira directa, facer bombas de sementes, ou vamos a recoller semente para producir planta que con posterioridade vamos a replantar, non? Esas zonas. Entonces, varias cosas que se nos plantearían aquí é que especies imos a recoller, non? Que especies imos a recoller e reintroducir, porque o que non podemos xogar a ser máis listos que ninguén e decidir por nos mesmos que vamos a introducir as especies que se nos veñan pola cabeza, senón que debemos tratar de imitar un pouco pois, o ecosistema, o sistema agroforestal que había nesas zonas e, polo tanto, non podemos escaparnos e introducir cousas novas, non? Sino que debemos tratar de ser respetuosos coas especies que xa había ali, porque van a ser especies que están adaptadas a esas condicións ecolóxicas e polo tanto, eso é unha cuestión que temos que ter en conta, prioritaria. E despois hai dúas cuestións de importancia que son a calidade e a procedencia da semente que vamos a utilizar. E me refiro á calidade da semente atendendo aqueles atributos ou a dúas condicións das características técnicas das sementes que son a viabilidade e a facultade germinativa que se traducen no obxectivo do que queremos conseguir, ¿no? E o obxectivo do que queremos conseguir é a obtención de forma rápida, segura e abondosa plantas sanas e vigorosas, vale? Entón, estas dúas condicións ou estes dous atributos cualitativos, a viabilidade da semente, pues, está referida a que tanto o embrión da semente este vivo como o resto de estructuras que forman parte dunha semente sexan funcionais. E, por outro lado, que teñan unha facultade germinativa moderada alta según a especie. Isto que quere decir que normalmente se mide en porcentaxe e se traduciría en que un elevado porcentaxe de sementes conseguimos que se convirta nunha planta, non? Nunhas condicións estándar de humedade, temperatura e luz. Vale, pois para que estas dúas condicións se cumplan, isto exixe que as sementes as recollamos no momento oportuno, de árbores sanas, vigorosas e ben conformadas, que extraigamos esas sementes sin danalas e que as conservemos de forma aceitada sin que se perdan estas características hasta a súa utilización, vale? Porque podemos ou ben recollelas e utilizalas inmediatamente ou ben si vamos a facer semilleiros na primavera ou no ano seguinte vamos a ter que conservalas en boas condicións hasta que as utilicemos, vale? Entón, por un lado estarían estas características cualitativas. Pero tamén temos que ter en conta a identidade xenética. E esa identidade xenética do material que vamos a utilizar se controla mediante a procedencia, é dicir, as árbores ou os rodais, a masa no estado natural de onde vamos a recoller esas sementes. E temos que ter un control na escolla dese material, vale? Porque de alguma maneira temos que garantir que ese material que vamos a utilizar se afín ás condicións da nova plantación, é dicir, as condicións ecolóxicas do sitio onde vamos a plantar ou a sementar, que neste caso pues, son esas áreas ou esas zonas onde vamos a intervir e que foron arrasadas, non, polos lumes. Entón, isto para telo en conta, temos que ver que a zona de recollida pode ser diferente á zona de utilización, pero na medida do posible, xa que nas especies forestais, digamos que van a ter unha serie de microadaptacións ambientais ás condicións tanto de resistencia de frío como de adaptación a unhas condicións de solo,
entonces garantizamos que a masa que podamos obter vai a medrar en boas condicións si o material que utilizamos tamén está adaptado. Entonces, hai que aplicar, pues, para min, o principio de precaución na procedencia e na medida do posible deberíamos recoller esos froitos e sementes nas zonas onde van a ser establecidas as novas plantas e, polo tanto, nas zonas próximas que non arderán, onde vamos a facer esa intervención. No caso de non existir esa posibilidade, sempre teríamos a posibilidade de recolectar en outras zonas, pero que tuveran unhas condicións ecolóxicas similares á zona onde vamos a intervir. Entonces, nese caso, a zona de recollida sí que sería diferente a de utilización, pero sempre que se cumplan eso, que esas condicións edafoclimáticas e xeográficas sexan máis ou menos similares, para que a masa resultante pues, teña unhas características parecidas á masa que sabía onde vamos a intervir. Non sei se isto se entende, pero eu, xa que vades a estar nestas zonas este fin de semana, e sei que a xente da adega pois, xa estivo por aí, xa ten localizados varios rodales, as especies sobre as que ir recoller, pois intentaría recolectar o máximo posible nesa zona. Co cual, que quere decir isto? Que nós podemos estar traballando coa mesma especie, pero si vamos a sementar carballo, quercurrobur, é diferente que nós collamos en Coruña, nunha zona de costa con outras condicións totalmente diferentes semente e a traslademos aquí. Porque digamos que hai certa plasticidade fenotípica de como se manifesta o contido xenético que ten cada especie, pero digamos que vai haber tamén condicións xenéticas que cambian e que de alguna maneira son as que dan esa resposta adaptativa a algunhas características do lugar e, polo tanto, van a ser características herdables. ¿Sí? Entonces, non sei se se entende, pero eu penso que é importante ter isto en conta. Non todos temos ganas de traballar, de pasar acción, de facer cousas, pero temos que pensar en que temos que garantizar un pouco estas cuestións. ¿Sí? Entonces, aspectos importantes, calidade da semente e a procedencia do material que vayamos a utilizar. Por outro lado, hai unha cuestión que tamén temos que definir ou determinar, que é a época de recollida na que vamos a facer ese material. Vale, que vai a ser pois específica para cada especie, aínda que a maioría das especies forestais, pois a maduración dos froitos e das sementes se produce agora no outono, pero hai serias diferencias na época en que podemos recoller froitos de unhas especies a outras. Vale, entonces hai un intervalo no que nós temos que facer a recollida que sería o intervalo entre a maduración dos froitos e a dispersión, entendendo a dispersión das sementes como no momento en que estas caen ou se diseminan ou desaparecen por outras causas, como pode ser pois, pola predación de roedores ou da bifauna. Entonces, digamos que ese intervalo ou esa ventana de recollida vai a ser diferente según a especie. Vai haber especies que, en cuanto maduran, os froitos caen e se dispersan rapidamente ou desaparecen rapidamente, pensamos en froitos carnosos que son atractivos para os paxaros, que ás veces con unha distancia dunha semana pois pode que teñamos pensado recoller e cando vayamos a recoller xa non están, non? Por norma xeral, a veces se produce simultaneamente a madurez fisiolóxica das sementes coa maduración dos froitos, outras veces se pode producir con anterioridade á propia maduración do froito e, polo tanto, en algúns casos tamén poderíamos adiantar a recollida desos froitos á súa maduración total, como sería o caso do estripeiro. Vale, pero digamos que para a especie é importante coñecer esos datos, a época de maduración do froito e o momento da dispersión, porque eso nos vai a colocar no momento que a recollida pues, vai a ser máis aceitada. Eu fixen aquí un resumen, unha adaptación dunha táboa de Catalán Bachiller, que é un autor que xa en 1991 publicou
o Ministerio un libro que é un pouco as bases do manexo dos froitos e sementes de especies forestais a partir dos datos que el recolleu. Hai un montón de estudios dos centros de investigación e pode haber outros protocolos e datos a maiores, pero sigue sendo un referente. Entonces, un pouco para que visualicedes aquí, vemos que si nos hai varias épocas nas que podemos recoller, son orientativas, pero dentro de ser outono, por exemplo, se queremos recoller sementes de bidueiro, de bétula, pois teríamos que ter feito un pouco antes, non? A finais de setembro. Se vamos agora a recoller semente de bétula, pois probablemente a maioría xa desapareceu, non? Porque esos amentos colgantes onde están as sementes xa se desfixeron e moitas delas pois xa desapareceron. Vale, vemos que pois agora, na época na que estamos, de outubro a decembro, pois hai algunhas especies que sí ainda é posible recoller, como serían a maioría de quercinias o érbedo, que é unha das especies que, bueno, ainda non estarían ni siquiera maduros de todos os froitos, habría que esperar un pouco máis. Normalmente por aquí se recollen na época dos magostos, no mes de novembro, pero estaríamos no momento de recoller castañas, a velas o mellor tamén sea un pouco tarde. Entonces, un pouco para que teñamos claro que nos vamos a topar que o mellor temos intención deste fin de semana recoller sementes ou froitos de determinadas especies e que o mellor pues, estamos fora de momento ou estamos no momento óptimo ou teríamos que esperar. Vale, entonces, bueno, eu sei que xente da adega xa foi por ali, sabía un pouco como está a situación e que xa están máis ou menos determinadas algunhas das especies das que vades a recoller. Despois hai unha cuestión que tamén, cando recollemos, a veces recoller anticipadamente na primeira momento de produción, por exemplo, no tema de quercinias, no, que todos coñecemos, pues, pode ser carballo, poden ser sobreiras, poden ser aciñeiras ou poden ser rebolos, as primeiras que caen tamén coincide épocas de máis calor, de máis acción de insectos e, polo tanto, pois moitas delas poden estar abichadas, non? Normalmente por culiónidos, por a larva de ese coleóptero, non? E aquí, vendo eso, pois un pouco a época de recolección e temos que determinar ese momento de maduración dos froitos que ás veces é complexo, non? E necesita de certa experiencia e o podemos facer consultando táboas que nos sirve como referencia, aínda sabendo que pode haber variacións dependendo das condicións climatolóxicas. Poderíamos utilizar, e isto se utiliza sobre todo se formos a recoller piñas de piñeiros, métodos gravimétricos por flotabilidade do froito, se utilizarían pois líquidos patróns con densidades similares a que terían os froitos no momento de estar maduros e, polo tanto, os froitos que flotan pois serían os que estarían maduros un pouco para recoller e despois favorecer a apertura desas piñas. E outras maneiras que temos sería visualmente, non? Que, aínda que é unha apreciación subjetiva, sabemos que os froitos, cando maduran, pues, van a sufrir unha serie de cambios, non? Nesas características que nos podemos apreciar a simple vista, desde a cor, a tursencia ou a consistencia, o nivel de apertura, cando falamos de froitos secos deiscentes, froitos que se van, en cuanto secan, abren para liberar as sementes, non? E aquí eu teño que decir que, por exemplo, eu comentando outro día aos meus alumnos que trouxeran pois velotas de aciñeira e de carballo e de rebolo e a verdad que, claro, viñeron con todo tipo de velotas, diferentes cores, tal, sabendo que pois, as bellotas cando están verdes pois, ainda é un indicativo de que non están maduras, non? Entonces, identificamos cambios de color nos froitos secos normalmente de verde amarelo a marrón oscuro e nos froitos carnosos pois, de verde cando pasan a tonos rosizos, tonos negros, tonos azulados, tonos purpúreos, non? Son unha indicación visual de que os froitos están maduros e que, polo tanto, probablemente as sementes son especies que a madurez fisiolóxica simultánea a maduración do froito non teríamos problema e nos garantizaría
que esas sementes están no momento óptimo de recolección. Tamén hai outros indicadores, pois, como pode ser a remoción ou a ruptura de certas estruturas, ben dos pedúnculos, que son o rabillo dos froitos, ou no momento de tamén cando caen as velotas que empezan a desprenderse pois ese chapeuciño, esa boiniña, a cúpula que recubre, non? Despois temos que ter en conta que tamén non todos os froitos, nin dentro dunha árbore, nin de árbores que están próximos, maduran ao mesmo tempo. Ás veces hai diferencia de casi 10 días, non? Entón, isto temos que ter en conta. E para decidir cuál sería o momento máis óptimo, deberíamos considerar que é o momento de máxima produción, é dicir, cando vemos que a maior parte da copa ten froitos que están maduros. Porque, xa digo, desta maneira garantizamos que un elevado porcentaxe de froitos teña sementes que están fisiolóxicamente maduras, o seu embrión está maduro, e, por outra parte, tamén de que non hai moitos froitos que estén afectados pois, por micosis, por insectos, ou que xa houbera predación. Por lo tanto, nin recoller no inicio da produción, nin no final, senón no medio. E despois outra cousa que temos que ter en conta, o que pasa que isto xa é un pouco cuestión da xente da adega que vos vai a organizar, é a planificación da recollida, non? E vou a falar de algunhas das recomendacións que habería que ter en conta, e un pouco esa planificación, pois, ten en conta, pois, a parte de pensar antes de actuar, non? Entonces, pois, temos que pensar e facer acopio da información necesaria un pouco pois, para abordar a magnitude de tarefas que vamos a ter que realizar, saber que especies das que vamos a colleitar, cuáles son as procedencias, onde están ubicados esos rodales ou esos pés onde vamos a recoller, cuál é a data para recoller, vale? E unha vez sabido todo eso, pois hai unha serie de recomendacións que teñen que ver con que, cando vayamos a recoller, pois, colleitemos de proxenitores, é dicir, de árbores que están ben conformados, que teñen un bo porte, que se presentan visualmente sin signos de debilidade, que son vigorosos. Debemos recoller do maior número de exemplares, vale? Neso vai tamén a variabilidade ou a biodiversidade xenética do material que estamos recollendo. Si son anos de mala fructificación, pois tamén limitar a colleita, tamén limitar a colleita se son especies que están protegidas ou en risco de desaparición. Outra cousa que temos que ter en conta é contar coa autorización do propietario do monte onde vamos a recoller e escoller o método de recollida. Entón, para escoller o método de recollida, vamos a ver que hai unha serie de cousas que van a influir, como son as características do froito ou semente, as características das árbores, é dicir, a altura da copa, a solidez da copa, a resistencia que teñen a ruptura as polas ou os froitos que medran en racimo, un pouco a accesibilidade do rodal ou a masa onde vamos a recoller, e un pouco pois, as características tamén, como decía antes, do lugar, a propiedade ou a protección legal dese espacio. E respecto ás características do froito, pois, sobre todo o tipo de froito que é, a posición, o tamaño e un pouco eso, o que falaba antes, pois ese intervalo entre a maduración do froito e a dispersión das sementes, ese oco que nos permite facer a recollida no momento ideal. Vale? E despois tamén outra cousa a ter en conta é a cantidade de semente que queremos recoller, vale? Porque nos froitos que son monospermos, é dicir, froitos que teñen só unha semente, pois é fácil decidir que cantidad recollemos. Pero naqueles froitos que son polispermos, que conteñen varias sementes, teríamos que coñecer tamén o rendemento en semente dos froitos, é dicir, cuántos gramos de semente obtemos por kilo de froito que recollemos, vale? Porque iso nos vai a orientar sobre as cantidades que podemos recoller. Aquí estamos falando que as intervencións que vades a facer vos, pois probablemente un pouco máis de andar por casa, se van a facer unha serie de intervencións que son simbólicas porque é imposible abordar pois, toda a revegetación das zonas queimadas e, máis, eu penso que hasta nas comunidades de montes hai partes que donde eles tiñan
plantacións forestais en produción, pois o van a querer facer pois dunha forma máis planificada. Non? Eu penso que estamos falando de que as nosas intervencións van a estar dirixidas a aqueles espacios que vamos a tratar de imitar ese estado de bosque de forma pois, o máis naturalizada posible e con un maior número de especies, con maior número de especies posibles e que pouco vai a ter que ver pois, con o que sería unha plantación forestal propiamente dita con orientación productiva. Dentro dos métodos de recolección que podemos ter, e aínda que hai varios, vou a falar prácticamente do que vos vades a facer, que sería a recollida do solo, directamente do solo. Isto se fai pois, con aqueles árbores que teñen froitos grandes, que se desprenden con facilidade, que temos fácil acceso e que non se abren antes de caer. Vale? Entonces, aquí un problemilla que poda haber neste caso sería identificar ben as árbores pai si estamos recollendo en masas mixtas, non? Donde poda haber pois, diferentes especies misturadas, diferentes especies de quercinias, e non coñecemos moi ben o fruto, vale? As características do fruto, pois como é a cúpula, se é unha bellota sentada ou non, se ten pedúnculo ou non, quer dicir, se non temos esos conocementos de diferenciación das especies, ainda que vades estar acompañados por personal técnico, que eu penso que si eso o vai a saber, pois ás veces, se xa están desprendidos pois esas cúpulas das velotas, pois, por exemplo, pois, podemos meter a pata e misturar algunhas especies con outras. Non? Entón, recollida non solo, pois, vai a facer principalmente pois, das cecinias, castañas, dos froitos das fallas, do loureiro, por exemplo, e despois recollida das árbores, desde o solo, con ou sin pértiga, é dicir, con ferramentas que teñan pois, un mango extensible, se esas árbores ou arboriñas son algo elevadas, e o que imos a facer sobre todo en árbores ou arbustos de pequeno porte ou que teñan ben os frutos en racimo, que nos van a ser fáciles de coller. Noutros casos, nos que esas árbores foran de maior dimensión, pois a requeriría pois, facelas mediante técnicas de gabeo ou ben utilizando plataformas, no caso que fora posible, que a nivel forestal e no monte pois non é moi practicable ás veces, pero digamos que xa requeriría unha especialización e unha experiencia pois, nese tipo de traballos. Vale, despois, cando estamos recollendo, unha cuestión, un apunte que teño aquí anotado, pois, un pouco para non interferir na taxa de reproducción espontánea nas zonas onde estamos recollendo, bueno, pois hai así como unha norma orientativa que de cada árbore non recoller máis do 20% das mentes disponibles en cada campaña, vale? E sobre todo se son pés aillados. Entonces, falando un poquinho máis do que sería a planificación desa recollida, bueno, pues, os responsables que xa terían pensado, pues, terán que organizar os equipos de recolectores, a donde ides ir cada grupo, como ides a chegar, os puntos de acceso, que materiais e que equipamento básico nos fai falta para recoller, ter os permisos, organizar os registros. Hai unha cuestión básica que cando facemos recollidas e para garantizar que temos identificados esos lotes de semente que non recollemos, unha cuestión básica é a etiquetaxe, vale? E entonces todo o material que recollemos debería estar claramente etiquetado co nome da especie, nome científico, nome común, a localización, a altitude do lugar e a data de recollida. E para ben, eso se debe manter durante todo o proceso, tanto se vai a ser utilizada pronto esa semente como se hai que facer operacións polo medio até conservala até a súa utilización dentro de 6 ou 8 ou 9 meses. Durante todo o proceso deberíamos manter esa identificación. E entón, aquí non me vou a parar máis porque iso, acopio de información, magnitude das tarefas, especies,
cantidades a recoller, ubicación das parcelas, datas para a colleitar e acopio de recursos, de medios ou equipamento necesario que vamos a utilizar. Como vos vades a traballar prácticamente da recollida do solo ou directamente das árbores, pois o equipo básico van a ser ou ben caldeiros, caixas, as propias etiquetas, bridas, rotuladores ou bolígrafos para etiquetar, lúas, porque... Dime, non sei se está alguén falando, non sei se que me está descortando o tempo ou que. Hai en algúns árbores que vai a facilitar, se non é a recollida a man directamente, pois utilizar tiseiras de poda, entonces, pois en función tamén da altura que teñan esas árbores, vamos a necesitar tiseiras dunha man, de dúas mans, ou tiseiras montadas sobre pértigas telescópicas, e o das lúas, pois sobre todo porque vai haber algunhas árbores ou algúns arbustos que son espiñentos e nos podemos mancar, non? Incluso, pois, algúns froitos que tamén están maduros que, bueno, pois, se non queremos manchar as mans, pois tamén é necesario que as usemos. E despois, eso que pon aí de redes, mantas, lonas, isto sería para a recollida, sobre todo, no solo, pois, para facilitar a localización dos froitos, non? E para que fora máis facilmente a súa visualización, non? É como cando nun souto a xente que agora está apañando as castañas, pois limpa debaixo do souto, pois para localizalas con facilidade, vale? En outros casos que fora necesario, porque as árbores son máis grandes, pois teríamos que ter previsto levar escaleiras. E un pouco eso respecto ao que sería a recollida. E despois vamos a ver eso, se nós vamos a ter que preservar esas sementes porque vamos a facer semilleiros na primavera, bueno, se avanzo aquí, as épocas de facer alcoubes ou semilleiros de especies forestais son principalmente dúas, ou no outono ou na primavera. Entón, se nós vamos a recoller agora e as vamos a utilizar con posterioridade, pois vai a haber unha serie de manipulacións que vamos a ter que facer nesas sementes, de extracción, de limpeza e de acondicionamento e de conservación. Entonces, esas operacións que nós vamos a ter que realizar van a variar en función da especie e en función da cantidade de semente que nos vamos a procesar. Vai haber especies que para extraelas e acondicionalas van a requerir de moitas manipulacións e outras de casi ninguna, non? Se pensamos en velotas ou en castañas, a manipulación é mínima, non? Porque nas velotas pois, vamos a ter casi únicamente que retirar pois, esas cúpulas, esos restos de pedúnculos ou limpalas pois, se hai restos de follas ou de ramillas cando as apañemos. Sin embargo, se pensamos que aí nesa imaxe uns frutos de érbedo, que son vagas, que son polispermas, que conteñen infinidade de sementes e queremos extraer esas sementes, pois vamos a ter que facer un proceso de extracción, de limpeza e despois de conservación. Si traballamos con grandes cantidades, pois como traballa pois, o sequeiro de Carballo que manipula moitas sementes, pois xa requeriríamos dunhas instalacións e de maquinaria específicos. Non? Cando falamos de poucas cantidades, pois vamos a recurrir a aparellos sinxelos e a facelo de forma manual, que eu penso que vai a ser pois, o noso caso. Ás veces pode ser necesario unha prelimpeza dos froitos, non? E esa prelimpeza dos froitos pode ser mediante cribado, pasándoos por peneiras ou ben por flotación en auga, de maneira que esos froitos van a caer ao fondo e o que son pois, impurezas, como poden ser restos de ramillas ou de follas, van a flotar, non? Entón, pois, o retiraríamos. No caso das piñas, que vos non ide a recoller, pero un pouco algunhas características xenéricas de outros procesos que se fan noutras especies, pois é preciso que almacenemos eses froitos hasta o momento de extracción. Incluso pois, como un oreo previo no que descendan de humedade, non? Porque as piñas, para liberar os piñóns que teñen dentro, temos que facilitar ou favorecer que esas piñas abran e iso se vai a ocurrir cando descende o seu contido de humedade. Entón, pois un oreo previo, ainda que despois fagamos un secado ben a temperatura ambiente ou ben en fornos, pois vai a curtar ese proceso tamén de tempo que necesitamos nos fornos para extraer
esa semente. E o que dixen antes, durante todo o proceso, se esos froitos van a estar almacenados, vamos a ter que telos perfectamente identificados, vale, mediante etiquetas. A extracción das sementes do froito pues, se van a realizar en función do tipo de froitos, ¿no? Entonces, para froitos secos deiscentes, que son aqueles que no momento en que secan se van a abrir para liberar a semente, ou ben para as piñas, o vamos a facer pues, mediante secado. Non? Se vedes nesa imaxe, aí de arriba á dereita teríamos piñas que están nese oreo previo, froitos extendidos sobre soleras, que hai que remover de vez en cuando para evitar fermentacións e que, que esas piñas vayan descendendo o seu contido de humedade. Non? Neste caso, pois, falaríamos de un secado ao aire. Tamén o poderíamos facer para separar as cúpulas das cubertas das perciñas ou para abrir os fallucos que son os froitos das propias fallas. Noutros lugares con clima seco e de forte insolación e para froitos que teñen sementes de viabilidade resistente se van a facer sequeiros solares, incluso pues, utilizando ou aproveitando o calor do sol pues, para facer este proceso. Tamén hai algúns froitos carnosos que suelen ser froitos monospermos, vedes aí o caso do loureiro, que se poden secar ao sol para utilizar o froito enteiro, sin ter necesidade de extraer a semente. Ainda que algo que se pode facer para reducir as manipulacións que temos que abordar, sin embargo, por experiencia, é desaconsellable. A taxa de germinación baixa moitísimo cando sementamos este froito enteiro. Sin embargo, se o extraemos da pulpa e o conservamos en boas condicións ou facemos o semilleiro en outono, as taxas de nascencia son moito maiores. Vale, do secado en fornos, un pouco por abreviar, xa non vos vou a falar, sería o que se utiliza sobre todo para liberar ou para abrir as piñas e o que utilizan pois, no esquero de carballo para as piñas de pináster ou de silvestris ou de radiata, e despois eso vai acompañado pois, tamén, unha vez que abren esas piñas, pois, de introducilos nun tambor xiratorio ou un tromel para facer que acaben caindo esos piñóns. Non? Vale, para outro tipo de froitos falaríamos de trillado escarificado, que vai a ser mediante acción mecánica por frotación e se utiliza, pois eso, froitos secos que son legumes ou ben cápsulas ou froitos que medran en manosos como podrían ser as ámaras dos freixos e das freixas. Non? Entón, iso se vai a facer como por ruptura, por separación desas sementes dos seus propios pedúnculos. Podemos facer pisandos, vareandos, utilizando unha formigoneira, incluso con un pouco de area que por frotación provoque pois, ese rachado, ou ben incluso a nivel dos viveiros utilizan o que serían desgranadoras. Non? Cando o facemos a pequena escala, incluso frotándoos dentro dunha bolsa ou frotándoos con cepillo de cerdas grosas, conseguimos o mesmo efecto de separar esas sámaras. E, bueno, como dixen antes, e xa falei moito tamén das perciñas, pero insisto, porque é unha dos xéneros sobre o que máis especies vades a recoller, que casi non hai necesidade de extracción, ou se falamos das ámaras, pois dos olmos, pois tamén casi non hai que facer ningún tipo, se recollen tal cual se van a usar, non? É dicir, identificamos xa froito con semente, non? Sen ter que facer manipulacións. Despois o caso especial sería dos froitos carnosos, donde sí que vamos a ter que facer un despulpado para extraer esa semente, sobre todo porque, bueno, nesa pulpa pode haber sustancias inhibidoras da germinación ou incluso vai haber esos mucílagos que recubren a semente, poden interferir pois, co intercambio gaseoso, interferir pois, na actividade respiratoria do embrión durante a conservación. Ainda que vamos a tratar de baixar esa taxa de respiración e que o embrión se manteña aí vivo, pero con unha mínima actividade, sempre vai haber
un intercambio gasoso, ¿no? Entonces, digamos que para conservarlas temos que retirar esa pulpa. Vale, esos froitos carnosos pois os asociamos ás bagas do érbedo, aos cornus, aos propios loureiros, a todas as especies do xénero prunus, no? Dentro das especies silvestres pois teríamos o abruñeiro, no? Que é o endrino español, as pereiras bravas, o sabugueiro, o propio capudre, o oteixo, donde sí que necesitamos pois separar ou distribuir esa pulpa para obter a semente e despois poder acondicionar. Entón, a nivel dos viveiros, pois, utilizan prensas ou estrulladoras e maceradoras a nivel industrial, un pouco como se fai nas adegas para esmagar a uva, e nós podemos facer a pequena escala, pois, macerando esos froitos en auga, utilizando tamén o que serían batidoras, un pouco para favorecer ese despulpado, e tamén outra cousa que se suele utilizar é a adición de hipoclorito sódico de lixivia en baixas concentracións, menos do 10%, para acelerar ese proceso de pudrición ou de descarne da pulpa. Unha vez que extraemos estas sementes do froito, sí que antes de conservalas se debe descender o seu contido de humedade e, polo tanto, pues, as poñeríamos a secar. Tamén se podería, porque este proceso de rehumectación das sementes pues, pode conlevar, ¿no? a afectación por fungos, aplicar algún tratamento fungicida de cara tamén a favorecer unha mellor conservación. Se o vemos a pequena escala, que é un pouco na medida en que nos manexamos nós, ou que me manexo eu co meu alumnado, ou que vos ides a manexar vos, pois vedes aí o proceso, neste caso sería de separación de semente de sabugueiro, e vemos aí como se está introducindo nun balde con auga, separándoos un pouco pois, dos pedúnculos, non é un froito que provén dunha inflorescencia e que, polo tanto, pois, vai a ter moitos pedúnculos, medran os froitos agrupados, os estamos desprendendo desos pedúnculos, introducíndoos nesa auga durante 1 ou 2 días, se van a batir, o que sí é importante que se utilizamos unha batidora caseira, utilicemos a baixas revolucións e a poder ser incluso coas palas de montar as claras, non coa trituradora, un pouco por garantizar, sobre todo se son sementes pequenas, que non as destrocemos. Vale, unha vez que vemos toda esa pasta aí, que non damos identificado case as sementes, unha das maneiras que utilizamos nós é un pouco por decantación, vamos a utilizar auga corrente do grifo que produzca como unha lixeira turbulencia, deixar que vaya asentando o que pesa máis a vez que retiramos o que está sobrenadante, non? E pouco a pouco esa pasta que vemos aí vai sendo cada vez auga máis clara e semente, hasta que finalmente pues, a podemos pasar por unhos coladores ou por unhas peneiras, xa teríamos esa imaxe que vedes a intermedia na dereita, onde a semente xa está casi totalmente limpa, non? E despois pues, procedemos pues, a colocala ou ben sobre papel de cociña ou ben sobre papel absorbente, como poden ser unhas follas de periódico, durante un día. Eso tamén é unha apreciación bastante subjetiva, porque para facelo aí técnicamente pues, habería que ver o peso húmedo e o peso seco, tomar unha mostra e decidir o número de horas que vamos a deixar, pero nós vamos a ver como cambia a cor, ¿no? Cando descende a humedade, e para despois pasar a fase de conservación, ¿no? Bueno, respecto a outro tipo de sementes, como poden ser as sementes de bidueiro, que son unhas pequenas núculas aladas, que medran así nun amento colgante e que polo medio hai unha serie de brácteas. O proceso de limpeza nese caso podría ser por aventado ou por cribado. Non? Vemos aí unha imaxe dunha das miñas alumnas que o ano pasado, bueno, pues por acción do aire, separamos pues, o que serían impurezas do que sería a semente limpa. Non? Temos que procurar lanzar esas sementes desde certa altura. Se hai unha corrente de aire mellor, incluso poderíamos
provocala con un secador do pelo e despois pues, teríamos esa semente en condicións de ser guardada. Vale, tamén hai outro tipo de accións que se poden facer no caso dos piñós. Sabedes que os piñós pois, son sementes saladas e que para conservalas, un pouco tamén para minimizar o espacio que ocupan, pois é unha acción frecuente, non? Ese desalado a nivel dos viveiros pois, se fai con máquinas mediante vibración, incluso por separación centrífuga, e nós o podemos facer pois, por frotación, non? Tamén por acción mecánica, introducíndoos en bolsa, con cepillo, si fora o caso, non? Non me vou a deter nesto porque non é as especies coas que vades a traballar. Simplemente para que saibades que hai especies que requerirían de procesos máis complexos hasta que a semente está en disposición de ser guardada. Bueno, pois unha vez que temos esa semente limpa, se non a vamos a utilizar de inmediato e temos que abordar un tempo de conservala, durante o almacenamento temos que ter en conta varias cousas. Unha, que debemos manter a viabilidade e a facultade germinativa até o momento de utilización da semente. Temos que proteger frente a roedores e os ataques de outros patóxenos, vale, de insectos ou de fungos, e tamén nos axuda a conservar sementes durante épocas de alta produción, porque sabedes que hai sementes que non producen igual todos os anos, son especies beceiras, que é o caso de moitas das querciñas, hai anos de boa produción e outros de malas, e, polo tanto, pues, debemos ter semente disponible para este ano e o mellor para o ano próximo. E tamén nos vai a valer para o almacenarse pues, como método de conservación de recursos genéticos para utilizar no momento que queiramos. Vale, pois desde o punto de vista da almacenase, ou máis ben da tolerancia que teñen as sementes e que vai a condicionar o tipo de conservación que temos que facer, distinguimos dous tipos de sementes, ainda que hai algunhas que teñen un comportamento intermedio, pero vamos a falar dos extremos. E isto sí que é importante porque en función de que sexan sementes ortodoxas ou recalcitrantes, perdón, o método de conservación vai ser un ou outro. E en que se traduce isto? Bueno, pois as sementes ortodoxas van a ser aquelas que permiten baixar o seu contido de humedade hasta niveis moi baixos sin que perdan a súa viabilidade. E, polo tanto, as podemos desecar bastante, as podemos conservar durante moito tempo e van a ter unha fácil conservación. A maioría de especies forestais vai a ter aquí no clima temperado van a ser sementes ortodoxas. Non tedes hai exemplos como serían as de pino, as do Xeneropinus, as bétulas, os celtis, cornus, os sangriños, os freixos, as pereiras, a bueiro, os capudres, olmos, o teixo, vale? Entonces, e un longo etcétera que estarían neste grupo. Entonces, si son sementes ortodoxas, o método de almacenarse vai a ter unhas características de conservación que vai a ser o control de temperatura a temperatura baixa, que isto é igual en ortodoxas que en recalcitrantes, pero as vamos a conservar nun ambiente seco. Polo tanto, as vamos a conservar normalmente en tarros herméticos, que poden ser frascos de cristal ou incluso latas de estaño, ou aí, cando son grandes cantidades, son contenedores plásticos. Non? Incluso podemos utilizar sel de sílice para manter estas condicións de baixa humedade e que non fluctúe moito a humedade, pois temos que abrir a cámara donde as conservemos, a cámara frigorífica, ou no noso caso que traballamos con poucas cantidades, a neveira donde as temos conservadas. E pola contra, as sementes que consideramos recalcitrantes son aquelas que son moi sensibles á desecación. É dicir, que se baixan dun intervalo relativamente alto de humedade, podemos provocar danos irreversibles. E, polo tanto, esta condición fai que non toleren un almacenamento prolongado, sexa máis difícil a súa conservación e requiran unhas condicións de almacenase de temperatura baixa, pero con humedade. E como vamos a conseguir esa humedade para estas sementes recalcitrantes?
Pois o podemos facer de dúas maneiras. Isto, sobre todo, falo cando tratamos de preservar velotas ou cando tratamos de preservar castañas desde a hora que a recollemos pois hasta a primavera que pagamos o semilleiro. Tradicionalmente se facía misturando, e aínda se sigue facendo, o que pasa que ocupa moito volumen, misturando en proporción máis ou menos un 2 ou un 3 capas de un sustrato húmedo, que ben pode ser turba, pode ser area húmeda ou pode ser fibra de coco, con capas, intercalando capas de sustrato e capas de froito, non? Se fai así intercalando capas un pouco tamén para evitar o requecemento. Se vedes aí nesa foto na que están os bidóns, pois aparecen aí un tubo que hai no medio que aparece perforado, porque como xa comentei en algún momento da miña intervención, aínda que co control do parámetro da temperatura vamos a baixar a taxa de actividade do embrión, sí que temos que permitir que este siga respirando e hai un mínimo de actividade respiratoria. Entonces, temos que evitar requecementos e que se favorezca isto. Entonces, esos tubos que se colocan no medio actuarían como respiradeiro. Na actualidade, como isto era un método que ocupa moito volume, se están utilizando tamén bolsas de polietileno de determinado grosor, pero sin que estén pechadas herméticamente. Normalmente, e se colocan esas bolsas en caixas de resilla, tipo as caixas das fruterías, isto nos permite, pois, o mellor, conservarlas durante 8 ou 9 meses. Vedes aí, en esa imaxe, que están como pechadas nunha pinza, xa digo, para precisamente incluso poder abrirlas de vez en cuando e facilitar esa aireación. Entonces, dicen xa os dous métodos de almacenamento, ainda que me saltei aí un pouco algunha das diapositivas, almacenamento en seco e frío asociado a sementes ortodoxas, aquelas que se poden ou que se poden baixar moito o seu contido de humedade e que se van a preservar durante longos períodos de tempo, e en frío húmedo o asociamos a sementes recalcitrantes. Vale, hai sementes que se poden tamén incluso que son de viabilidade resistente, se poderían conservar a temperatura ambiente sempre que estexan en locales de temperatura fresca, como pode ser unha bodega, de temperaturas máis ou menos estables e que controlemos a predación, sobre todo de roedores. Tamén respecto a outro modo aquí da conservación en frío húmedo, que era o xeito tradicional, tamén, e eu algún ano fixen, as mantiven nun almacén en área húmeda. Que pasa? En cuanto suben un pouco as temperaturas a principio da primavera, pois as velotas xa empezan a emitir a súa radícula, vale? Empezan a querer germinar. Isto incluso pasa aínda tendo as na nevera, non? Nun frigorífico normal, pois, a temperatura mellor está a 5 ou 6 grados e por riba desa temperatura chega un momento en que empezan a germinar, vale? O que dificulta, pois, despois a realización do semilleiro, non? Porque debemos intentar sementar cando están empezando a romper ou a emerxer a radícula, pero non cando esa radícula é grande. E tamén outra forma de mantela, que sería económica e nos ocuparía menos espazo, pois sería en zanxas excavadas no suelo con un sustrato removido ou area, zonas pouco encharcadizas e iso cuberto con un mantillo tamén. Se non dispoñemos de cámara frigorífica, pois sería unha opción así máis de andar por casa que poderíamos utilizar para conservar. Vale, con isto máis ou menos acabo esta parte, pero sí que quería darvos as grazas pola vosa atención, pero se me deixades, sí que quería ir, non sei se hai tempo, non sei quanto tempo levo, eu vou bastante. Podo ter 5 minutos máis ou non? Veña, 5 minutiños máis, pero non máis, senón... Non, a ver si. Vale. Porque quería, se non tamén lo podo pasar, porque nós o que facemos é traballar, eu podo pasar a Ransés ou alguén de vos da adega, con protocolos por especies, de maneira que nós para cada especie pois facemos como unhas táboas, o conto aquí sin mostrarvos ninguna porque non dou salido da pantalla. E entonces para cada especie digamos que temos pois, un pouco registradas as características da súa bioloxía reproductiva, o momento de recollida, o modo de recolección, pois, o porcentaxe de pureza que presentan, datos máis ou menos medios do número
de sementes que hai por quilo ou do peso de 1000 sementes, un pouco as condicións de xerminación que teñen, de se hai que facer algún tratamento preexterminativo ou non, porque isto non o falei, pero bueno, é que isto dá para falar longo e tendido. E vou entroncar con algo que dixen antes, das épocas de facer alcoubes. Unha sería en outono, se facemos semilleiros en outono non facemos ningún tratamento preexterminativo, pero se facemos semilleiros na primavera, se esas sementes son de especies que podan presentar algún tipo de letargo, que é un mecanismo adaptativo que teñen as sementes para distanciar a súa germinación e, polo tanto, tamén a súa dispersión no espacio, é dicir, é un modo para garantizar a súa supervivencia como especie no medio natural e escalonar a germinación. Nós, a nivel de viveiro, se queremos producir planta, temos que imitar o que acontece na natureza e acortar ese período de tempo. Entonces, pode haber especies, lotes de semente das algunhas especies que requiran facer algún desos tratamentos, non? E normalmente se fan cando vamos a facer esa sementeira na primavera. Entonces, nós temos, pois, nesas táboas registrado, pois, en función, pois, dos datos que recolleu Catalán Bachilleri dos centros de investigación forestal e das investigacións científicas desde os anos 90 hasta ahora. Hai varias publicacións bastante interesantes, algunhas do Ministerio, donde hai propostas de diferentes tratamentos e para escoller, normalmente nos pues, solemos escoller o que nos é máis sinxelo, o máis fácil, o máis asequible de poder facer. Vale? E con isto máis ou menos remato e se me queredes facer algunha pregunta ahora ao acabar a intervención vou intentar entre mentras sacar algunha desas fichas para poder vola mostrar. Vale? E con isto Moi acabo. ben. Vale, gracias. Pois, Carme, agradecidísimas por toda esta explicación. A verdade é que para non ser experta mamaíña o que sabes. Eh, e bueno, agora sabemos que é un pouquiño tarde xa, pero creo que podemos dar uns 10 minutiños para que as persoas voluntarias e que están asistindo a esta formación pois faga algunha pregunta ou algunha consulta, podelo facer a través do chat se queredes, e se non, pois alzades a man, simplemente vos daríamos a quenda de palabra para formular a vosa consulta. Convido tamén a María Xosé a estar atenta para o que poida preguntar a xente participante e agora é pois, a vosa quenda. Bueno, o que vemos polo momento son moitas grazas ás dúas porque foron charlas fantásticas, así que parabéns. Non xa o sabíamos que iba a ser así, pero tamén nos resulta gratificante que para as voluntarias pois resultara interesante, non? Eu son Juanjo. Tiña unha pregunta para María José. Sí, adiante. Vale, cas accións que vamos a levar a cabo, vamos a intentar frear esa erosión dos solos que están totalmente ahora alterados, pérdida de estructura, como bien dixeches. Ese proceso que nas túas diapositivas puñas que era un proceso longo no tempo, temos algún xeito nós na nosa espacio de vida ou alguna maneira de acelerar ese proceso de crear solo de alguna maneira axudar esa creación unha vez que fixemos esa pérdida debido á erosión polo lume? Te refieres que é un proceso lento a formación do solo, Sí, non é dicir, a erosión. como formamos, unha Sí. vez que está queimado, como formamos ahora nós, como que temos que facer para provocar esa formación ou axudar a formación do solo? A ver, podemos intervir puntualmente, o sea, bueno, podes facer unha cousa drástica, colocar solos artificiales, tecnosolos, que se chaman, pero claro, é carísimo, solos que se fan nun laboratorio, eso se chaman tecnosolos, por eso, e colocalos, pero eso sería unha transformación xa da zona e carísimo, eso é totalmente, para isto é inviable, porque son miles de hectáreas e non é viable. Pero
Se non faz eso, pois, o feito de que fomentemos a regeneración vegetal, xa estamos contribuindo no que podemos a formar solo, porque a vegetación vai a crear estructuras orgánicas que son fundamentales para o solo. Son solo, ya. Cando perden materia orgánica polas raíces, polas follas, eso está creando solos. Evitar a erosión e intentar revexetar. Revexetar é fundamental para todo, pero tamén para a creación de solo. Moito máis, non podemos acelerar a alteración da rocha, non é imposible, a non ser que conste que con lume, cando a rocha queda descoberto, o lume fai que a rocha a subida de temperatura fai que a rocha rompa, pode romperse a temperatura alta, e iso tamén facilita unha alteración física e despois unha alteración química para crear solo, pero iso cando a rocha está ao aire, xa cando non hai nada. É o lume o que, a non ser que tú lle metas, aumentas a temperatura, é totalmente inviable. O que podemos facer é evitar a erosión e fomentar a vegetación. É o viable para estas áreas. Sí, non sei se hai máis intervencións. Grazas, María Xosé, pola resposta. Pois eu teño outra pregunta para Carmen. Veña, Juan, Como dale. sabemos as sementes que sean viables? Porque ahora mesmo moitas veces pois colles unhas castañas ou tal, as deixas uns días e acaban saindo de un verme, inda que aparentemente inicialmente ten moi boa pinta. Hai algunha maneira para, en función do tipo de especie, saber si eso merece o esforzo que vamos a empregar en intentar levar eso adiante ou non? Sí, a resposta é fácil e se me esquezo comentar. Hai un test de flotabilidade que é un balde con auga. Entón, sementes vanas van a flotar, teñen menos densidade. Ás veces poden flotar tamén porque están deshidratadas, iso non o dixen. É dicir, unha vez que caen no suelo, as sementes da maioría de quercinias en 20 días, se non están un pouco hidratadas, perden a viabilidade, morren. Entonces, intentar recoller as que teñan un marrón oscurito, al tacto, consistencia turxente, é dicir, que non haxa aire dentro, e despois, quen as vai a utilizar, vale, que non sei, eu me comprometín con Ransés, algunhas das que recollades, intentar aquí producir planta con rapaces, nós o que facemos é ese test de flotabilidade. Vale, porque pode haber algunhas que estén afectadas por cuculiónido, que lle vexamos que teñen un furadiño, pero que o mellor solo comeron parte das reservas da semente. Non quere dicir que comeran o embrión e, polo tanto, poderían chegar a germinar. Ainda que vayan con algo de afección de curculiónido, ¿no? Desas larvas, como nós, se as vamos a conservar en frío, vale, esas larvas a maioría van a acabar morrendo. E entonces, ao final, cando as retiramos das bolsas, é posible que parte desos bichos están ali no fondo mortos. Vale, entón, test de flotabilidade e eso, turxencia, color oscuro, é dicir, agora eu vivo aquí en Ourense, pero vivo no Concello de Esgo, salgo bastante por aquí, recollo bastante por aquí, hai algunhas que xa teñen un color marrón clarito, que xa as tocas e ves que están deshidratadas. Eu esas non as collería, entonces, turxencia, color oscuro e despois aplicarse ese test de flotabilidade. Non sei se con eso respondo. Sí, e outra pregunta xa enlazando, que antes comentabas o tema de facer esas capas de area húmeda, de semente. De que espesores estamos falando? De cada unha, máis ou menos. Vale, máis ou menos eu estou falando, o que utilizamos nós é a referencia de proporción en volumen. Entón, a proporción en volumen sería de 1, 2, 1, 3. É dicir, por un volumen de semente, 3 volúmenes de sustrato, en total. E incluso hai unha referencia dos centros de investigación de humectación que vai de 1,5 a 1,8 litros de agua por 10 kilos de sustrato. Moi ben, pois moitas grazas, Carmen. Algunha pregunta máis? Sí, yo quería hacerle una pregunta, Carmen. Nada, muchas gracias a las dos, a María José y a Carmen por las ponencias. Y me preguntaba por qué nos interesa saltarnos los pasos en la sucesión ecológica, por ejemplo, introduciendo quercinias de nuevo, en vez de apostar por plantas más arbustivas o herbáceas.
Claro, xa dixen que eso sería o normal. Por exemplo, eu sería partidaria de facer bombas de sementes nas que se introduciran sementes de herbáceas e arbustivas, incluso arbustivas que fixen nitróxeno como son leguminosas. Que pasa? Pois vamos tarde, se queremos recoller semente de sesta, de carqueixa ou de toso, pois nestes momentos xa non poderíamos, vale? Porque a maioría xa liberou a semente e teríamos un problema de indisponibilidade. Entonces, si eu son, a ver, de feito, pois en nada hai herbáceas que xa nacen elas, porque ao final, en que a afección e a perda de suelo sexa importante, é un banco de sementes. Hai sementes que incluso sobreviven, non? E que se dispersan tamén polo aire, que dispersan as aves, que dispersan outros bichos, que dispersamos nós, entonces quedan chegado aí, non? E que son as primeiras que van a emerxer e que é importante o que tamén decía María Xosé. O prioritario para reter suelo e evitar e minimizar e que continue o proceso erosivo é que haxa cobertura vegetal. Entonces, claro que eu non me saltaría esos pasos de reintroducir herbáceas, pero habería que ter recollidas esas sementes de herbáceas. Sempre que se Vale, xa graciñas, Carmen. Sí, Vale. graciñas. Vale. Algunha pregunta máis? Que están sendo tamén moi interesantes grazas a xente que se está formulando. Vale, pois se non hai máis preguntas, eh, simplemente recordarvos que o mércores temos a seguinte sesión formativa que vai impartir Monserrat Díaz Raviña, que é investigadora na Misión Biolóxica de Galicia do CSIC, e nos vai falar das boas prácticas despois dos lumes e vai se centrar sobre todo na técnica do mulching. Vale, falábamos agora de intentar reter o solo, dotalo de cobertura, bueno, pues, falaríamos máis en detalle desta cuestión. Tamén dicirvos que estas charlas xa se están grabando e se van a compartir con vos a posteriori para que repasedes se queredes ou volvades a ver por si, bueno, pues se vos escapou algunha cousiña. E logo, se houbera tamén alguén que ao principio das charlas non mencionáramos no momento de pasar a lista, rogo que o indique aí polo chat para nos podelo recoller. E xa por último, pois volver a agradecer a María Xosé Sanjurjo, tamén a Carmen, bueno, pois por estas magníficas charlas. Vámonos agora para casa con máis sabiduría que a que teñamos e seguramente pois nos vai axudar moito a desenvolver as accións que vamos a impartir non ali en Valdeorras esta fin de semana, así que moitísimas grazas ás dúas. Calquera cousiña, calquera consulta que queirades facerlle a elas dúas, pois tamén poñeremos no correo os correos delas, os emails, por si queredes facer algunha consulta maiores, que agora pois non se vos ocurra, pero co paso do tempo pois se vos poida ocurrir. Pola nosa banda, pois nada máis. Moitísimas grazas ás dúas, grazas a vos tamén por participar e vémonos o vindeiro mércores. ¿Puedo hacerte una Gracias. consulta? Perdón? ¿Puedo hacerte una consulta? Sí, non sei quen eres. María Álvarez. María, sí. Yo te quería consultar respecto al punto de encuentro, porque yo me encuentro en Coruña y me interesaría